Tras 2 días traballando e sen poder vender o marisco, os 7 novos mariscadores de Carril conseguiron hoxe por fin que lles permitirán subastar o recollido. Este mediodía pesaban e preparaban as súas ameixas para a poxa na lonxa de Vilaxoán. Depois de moitas conversas con Xunta, con guardacostas e tal, pois o jefe dos guardacostas de Vilaxoán tuvo que pegar un golpe de man encima da mesa e gracias a él e a súa actuación desbloqueouse todo e vaise subastar como é normal e como ten que ser. E de feito é normal, é habitual, é usual e vir a subastar a outras lonxas. Puideron facelo en Vilaxoán, pero en Carril a confraría lles mantivo hoxe o veto. Por iso os mariscadores afectados agardan a intervención da Xunta de Galicia. Onte a administración aseguraba que non era preciso ser socio para poder vender nunha lonxa, botando por terra o argumento do opósito carrilexo para impedir a venda a pesares de contar cos Permex. Estes homes, estas mulleres non veñen aquí por capricho, veñen aquí por obligación, porque non se lles quere deixar, como é o seu dereito, subastar na lonxa de Carril. Esperemos que actúe a Administración Autonómica en consecuencia e abra o oportuno expediente sancionador por infracción moi grave da Lei de Pesca contra este home e a ver se así o poden botar da cofradía. Hoxe puideron subastar as capturas desta xornada da de onte que quedaron na lonxa de Vilaxoán por un erro administrativo na acta do Servizo de Gardacostas, pero agora xa se preparan para o día de mañá e que non agardan que mude a actitude do opósito de Carril. Van a facilitar unhas actas á Administración Autonómica que van a deixar na delegación comarcal para que eles podan emitir o orixe do marisco, que non faga falta que xa os guardacostas o certifiquen, o certificarán eles mesmos e volverán a Vilaxoán hasta que tome algunha actitude a Administración Autonómica, que estamos moi confiados en elo e pensamos que vai ser en breve e podan xa subastar onde debe subastar e onde merecen.